A Praia da Corna foi a última parada da xuntanza de esculturas de area feita en Ribeira este 2026. Máis de 150 nenos e nenas participaron neste encontro no que se amosou un gran nivel. A terceira edición da xuntanza de esculturas de area puxo o seu broche final coa parada que se fixo este sábado na Praia da Corna, en Palmeira. Esta cita coincidiu coas festas do verán da parroquia de Ribeira e contou cunha alta afluencia de participantes que amosaron na area a súa creatividade. Había unha máis ou menos sobre 180 nenos, foi a playa máis grande desde que se está facendo as esculturas de area. A parte tamén como coincide que as festas de Palmeira, por iso hai tanta xente, pero bueno, foi unha maravilla, un nivel impresionante das figuras que había. Estamos falando que estamos chegando a un nivel de sitios moi importantes. Pouquinho a pouco vamos facendo as esculturas moi bonitas. Sobre familias e todo, habría sobre 400 personas, con pais e nenos e todo. Ao final, o que é as esculturas de area, ao final tamén ven sendo que é unha actividade en familia, porque van os nenos, están os pais e todos, hasta os abuelos estaban este fin de semana. Mocos nenos e as nenas que participaron estiveron moi involucrados e contentos durante a creación das figuras. Fíjate que hasta coincideu ca festa da espuma e non se querían ir para a festa da espuma, hasta que tuvemos que parar, ir á festa da espuma e pois vimos de volta. O nivel foi crecendo co paso desta xuntanza polos diferentes areais, algo que se puido comprobar na Corna. O xurado que valorou as creacións tivo un traballo complicado. Está claro que hubo figuras moi bonitas, foi moi difícil de dicir cal eran as mellores. Aquí non hai nin primeira, nin a segunda, nin terceira, aquí hai as mellores, as tres mellores. Foi o caballito de mar, Snoopy e o calamar, que eran figuras moi boas. Había outras tamén moi boas. Costou moito traballo ao jurado de dicir cal eran mellores, pero bueno, había que tomar a medida de cal eran. Esta actividade está a deixar a súa pegada, xa que nesta terceira edición da xuntanza de esculturas de area registrouse un incremento de participantes. Agora, últimamente, estás asentando, cada ano vai a máis. Empezouse hai 3 anos comigo, a máis con Suso, empezou e cada vez vai a máis, porque ao final é unha actividade moi bonita. Hai días que coincide pola mañá, outros días pola tarde, está afincada ahora mesmo a Ribeira. Espero que non se perda, que vai sumando cada vez máis. A pena é que non se poda facer en outras playas máis, porque ten que ser esa área adecuada que poda facela moi ben e traballar, porque ao final esa área gorda non vale. Eu comentaba moitos días Suso que unha das playas favoritas é a de Aguiño, que eu pensaba que sería a peor, porque a playa de Aguiño é area blanca e area negra. A mellor combinación para poder facer esculturas con diferentes tonalidades. A actividade tan vencellada ao mar que as figuras que se crearon son na súa meirande parte representacións da fauna e a flora mariñas. Ao final é verdad que é raro que se faga algunha figura que non estaba vinculada ao mar. A que máis se fai é o caballito, a estrella, pero bueno, había unha tamén que, se non me equivoco, non estaba vinculada ao mar. Non me acordo a cal era, pero era a única que vin en todas as playas. Pero o que máis son todas vinculadas ao mar, pateiros, tortugas e todo eso, pero bueno, hasta ao lado do mar é normal que salan así. Fin a unha nova edición da xuntanza de esculturas de area coordinada por Suso Paz e coa que se buscar crear un espazo de encontro interxeracional e alternativas de lecer ao carón do mar. Tamén para poñer en valor estas localizacións naturais vencelladas ao mesmo mar.